vostedes. María Mera. Moi boas tardes, benvidas a todos e a todos. Son María Mera e isto é Diario de Rodaxe, un programa retransmitido en directo a través das redes sociais da Academia Galega do Audiovisual. Levamos aquí dende o xoves, estamos no Teatro Colón da Coruña, ata hoxe, que aquí hoxe remata este camiño, e levamos conversando cos equipos das longametraxes finalistas a estes premios Mestre Mateo na súa 19ª edición. Aquí, desde este diario de rodaxe, o que pretendemos é coñecer un pouco máis estas longametraxes, falar co equipo técnico, co equipo artístico, cos produtores, que nos conten as anécdotas que hai detrás de cada longametraxe, saber que é o que pasa detrás das cámaras, podernos achegar un pouco máis a cada filme e saber como chegaron pois, a este maravilloso resultado final. Comezamos co Illa das Mentiras, o xoves, o venres estivemos falando co equipo de ONS, onte co equipo de Arima, e hoxe poñemos un broche de ouro ao equipo de Lúa Vermella, con este filme Lúa Vermella, que estará agora con nós falándonos un pouquiño pois en que consiste a rodaxe deste filme tan especial. É unha longametraxe dirixida por Lois Patiño, está rodada en varias localizacións da costa galega. Neste filme, é un filme moi misterioso, moi feiticeiro, e o tempo semella totalmente paralizado. Mistura historias de meigas, de naufraxos e monstruos. Un mariñeiro desaparece no mar e varios personaxes andan á súa procura, pero mellor que non lo expliquen eles, aínda que a min gustaríame, a todos nos gustaría que disfrutarades antes deste tráiler de Lúa Vermella. Agora que a Bestos atrapou a todos, xa ninguén poderá decir que eu mentía. Teño que volver, sacalos dai. Nai, axúdame. Non é a primeira vez que isto ocorre. A lúa vermella esperta esa besta. Ar no ar, auga na auga, lúa vermella, chamo por vós, facede meigas como o fillo veña. Ar no ar, auga na auga, lúa vermella, chamo por vós, facede meigas como o fillo veña. Ar no ar, auga na auga, lúa vermella. Quedastes hipnotizados porque non hai ningún aplauso. Pois agora sí que imos recibir o equipo que hoxe nos acompaña, que está con nós o produtor deste filme de Lúa Vermella, Felipe Laje. Hola Felipe, como estás? Hola. E tamén nos acompañan dúas actrices maravillosas deste filme, unha delas é Carmen Martínez. Un aplauso forte para ela. Moi boas tardes, Carmen. E outra das actrices, Pilar Rolós. Cando queiras, Pilar. Podedes sentar, Gracias, María. Aí comodamente que imos charlar durante unha hora, que nos contedes cousiñas de Lúa Vermella. Eu dixen que quedaran hipnotizados, porque despois do tráiler non aplaudiron, pero iso non é malo, porque Lúa Vermella impón moito. Quería empezar coa primeira pregunta, Felipe, que nos digas
a verdade é que este é un filme moi especial, moi diferente ao que a maioría dos espectadores está acostumado a ver, pero eu antes expliquei aquí un pouquiño en que consiste, pero gustaríame que foras ti coas túas palabras que lle contar aos espectadores que logo verán o filme, sin facer moito spoiler. De que vai Lúa Vermella? Bueno, eu penso que é un filme que non é para explicar, nin sequera para, incluso para cando besades, nin sequera para entender, senón un filme para sentir, para tratar de deixarse levar por ele e mergullarse nel. Quería, non sei que opinades as dúas tamén, pero explicar, eu creo que non sería o camiño que teríamos que facer esta tarde. Como é un filme tan diferente, pois é certo que non é unha pregunta en que consiste, de que vai Lúa Vermella? Pois como ben dixetes, é algo como... Sí que en liñas así xerais podemos explicar. Bueno, estamos nun pobo da costa galega, onde un dos seus veciños, o Rubio, desapareceu nos últimos días, e onde a xente está completamente paralizada tamén. Entonces parecen que eses dous feitos están conectados, ¿no? Por un lado a desaparición deste veciño que andaba tamén andaba sempre ca tolemia de que había un monstro no mar, de que ele iba a ir a cazalo, etc. E no momento que el decide ir a cazalo, desaparece, e ao mesmo tempo os veciños do pobo pois quedan paralizados. Pasado un tempo a ese pobo chegarán as nosas meigas un pouco a investigar o sucedido ali e a tratar de axudar a esa xente a salir desa situación. Esa non vamos contar máis. Vou preguntar a Carmen, cando che preguntan pero de que vai Lúa Vermella? Porque supoño que esta pregunta xa farán moi a miúdo. Que respondes, Carmen? Respondo, pois, prácticamente o que dixo Felipe ahora mesmo. É unha película que non podes explicar de que vai. É unha película que hai que vela. Hai que vela con unha mentalidade completamente diferente a como estamos acostumbrados a ver o cine e as series. As series hai un argumento, o bo, o malo, o chache ou non chache e tal. Isto non ten nada que ver con isto. A película que fixemos, esta non ten nada que ver con o que estamos acostumbrados a ver. É unha película diferente en total. Despois, nós estamos acostumbrados a ver rápido, todo correndo. Isto non. Isto é unha película tranquila que hai que vela. Simplemente vela, contemplara e disfrutar de todo, das imaxes, do entorno, da música. Non plantexarse nada. Non tes nada que pensar, nin nada que andar discurrindo de que será aquel porque fai isto, aquel porque fai o outro. Non, é vela e disfrutar o que estás vendo. Que ben explicado, non? Creo eu que estuvo moi ben explicado. Pilar, algo que engadir a estes comentarios dos compañeiros ou aportas algo máis? De que vai Lúa Vermella para Pilar? Tengo pouco que añadir, ellos ya dijeron bastante. No, yo lo único que tengo que decir es que disfruté mucho de ella, que me encantó estar ahí, que les agradezco que me hayan cogido para hacer esta película, que como dice el otro, pues bueno, digamos que es el papel de tu vida, porque no creo que vaya a venir otro, pero este, ¿por qué no? Por lo menos lo voy a disfrutar. No, cariño, no. Hay que ser realistas, pero de todas las maneras lo pasé bien, la película quedó muy bonita, me gustó mucho cuando la vi. Tenía otra imagen de la película al principio por escenas rodadas, pero luego después cuando he visto el resultado dije, pues mira, esto no se parece, pero está muy bien. Moi ben, logo lle preguntaremos a Carmen por esa sensación de cal foi a túa sensación cando viches a película aí, pero logo falaremos diso. Antes, Felipe, decíanos que falábanos do protagonista do filme, dese Rubio de Camelle, que é o mariñeiro adicado a rescatar eses corpos dos afogados nos naufraxos. Sí. Contalle un pouco aos espectadores quen é este personaxe. Vale, pois é un personaxe, neste caso na película, na ficción, que é un personaxe tamén que utilizamos desde a realidade. É dicir, o Rubio de Camelle realmente, el tamén na vida real é un buzo
que entre as súas actividades se adica ao rescate de corpos de desaparecidos no mar. É dicir, é frecuente que cando hai un desaparecido e o corpo non aparece de maneira natural ou pouco tempo, ou incluso a policía, a xente de costas non é capaz de atopalo, que recurren a él, pola experiencia que ten tamén de coñecer moito a área, conocer moitas mareas. El, de feito, rescatouse a máis de 40 cadáveres. Entonces, digamos que o que fixemos foi utilizar, aparte, como el, o seu, ten un carácter como moi vivo, unha persona moi interesante, entonces o que fixemos foi traer cara a ficción, utilizar na ficción a realidade deste personaxe da vida do Rubio de Camelle. Moi ben. Carmen, Pilar, gustaríame que me falarades un pouco das vosas personaxes. Carmen, algo da túa personaxe aquí para os espectadores que aínda non viron o filme, como é a túa personaxe? Non hai un personaxe, non... Como explicar? Non son... Os personaxes... Non interpretamos un personaxe. Como ti, cando faz unha película, ou faz unha serie, ou estás no teatro, tes un personaxe coas características. E sobre esas características ti traballas ese personaxe. Este non era o caso. Este non era o caso. Se podía dicir que facías de ti mesma logo. Tampouco facía de mí mesma, non son bruxa. Non son meiga. Entón, algo interpretabas, entón, un pouco. Non, porque non había necesidade, non era necesario unha actriz profesional para isto, que elaborara un persoaxe. Ti, cando faz unha peli e vas a facer unha persoaxe, ti te preparas, colles información, e montas, tes todas as películas que viches e que ves as distintas personaxes e vas collendo trozos, mais aportas ti algo de ti, non? Claro. O traballas, ti antes de empezar o traballas, e dices, o vou a facer así, o vou a facer andando, e tal e cual, e o traballas. Despois o director che dá unhas liñas e non o quero tan estridente, o quero máis normal, e tal, e por aí traballas. Nos non era o caso. E como era, Carmen? Nos non era o caso, nos era, o director nos dixe, bueno, vos vades a ser 3 meigas, 3 meigas que vades a andar polo medio da xente inmóvil, sodes as únicas que vos movedes. Atentos, Sodes as únicas, unha pista, sodes as únicas que vos movedes. Bueno, xa din antes que dicen que era unha película tranquila. Sí, sí. Parada. Non hai... Non hai nada deso. Entonces, bueno, pues nós tranquilamente evoluíamos polo medio, pola naturaleza, todo eso xa che axuda a elaborar ese personaxe, a paz, a tranquilidade por donde se rodaban as imaxes, pois por aí xa se nos... xa iba fluindo todo, fluía todo tranquilamente. Coas pautas que vos dou o director, Lois, como vos explicou que quería mostrar de vos na película, e coa ambientación, pois xa, e ca vosa mesma presencia, xa saiu o que digamos ese personaxe entrecomillado. A vestimenta que levábamos, a roupa que levábamos, que unha roupa normal tampouco é, pero a roupa que levábamos, pois indica eso, bueno, vos sodes 3 bruxas, 3 meigas, que andades vendo todo o que sucede por aquí. A ambientación toda, a natureza toda que nos envolvía, todo eso xa deixaba, facía que fluíramos tranquilamente por todos os recodos que tiñamos que ir, que íbamos vendo a xente, entón se iba fluindo. Non somos as meigas que facemos meigallos, nin que botamos as cartas, nada deso, eso non ten nada que ver. Meigas de verdade, non? Exactamente, espíritus puros que flúen polo ambiente. Que bonito, Carmen. E Pilar, para ti como foi poñerte no papel de meiga, por dicilo así? Es que casi non os oigo. Non nos escoitas ben. Casi non os oigo. Vale. Como foi para ti poñerte no papel de meiga? Foi doado? Creo que, más o menos, Carmen, por lo que estuvo explicando, es eso, ¿no? Es decir, llegamos allí, llegas a una película, vas un poco de miedo, porque no tienes experiencia en estos temas, y dices, bueno, pues a ver cómo va a ser, si tengo que aprenderme un papel, si me tengo que hacer una cosa, llegas allí y te dicen, mira, no, tú vas a andar de paseo, tipo pasota,
Paseas por los sitios, ves, miras. Si respiras más fuerte, por favor, respira más despacio, porque no se puede respirar fuerte. Si querías hacer un movimiento así, no, tú no tienes que, tu expresión no puede decir nada. Tú pasas por allí, pues es como digo, una persona que va pasando como si fuera un sueño y que va viendo figuras y que va viendo a lo mejor cosas que luego después le toca de vez en cuando poner alguna sábana para tapar a las figuras o esos espectros que se puede decir. Y del resto, nada, pasear. Bien. Que maravilla, non? Así de explicado. Vese que disfrutastes do filme, que iso é importante. Sí. Eu creo que a esencia da... bueno, xa decimos que Carme e Pilar non son actrices profesionais, nunca traballastes en ninguna longametraxe, nin en tele, nin en cinema, pero esta foi unha oportunidade para vos e a verdade é que se pode dicir que sin falar, non, sen estudar un guión, se poden transmitir moitísimas cousas como logo veredes aquí, non fai falla falar, simplemente cunha mirada, cun andar, como ben dicides, coa ambientación, pois xa se transmiten un montón de cousas, non, Felipe? Non sei como foi para Lois ou para vos, para o equipo, chegar ao punto de encontrar estas actrices. Sí, exactamente como acabas de decir, é dicir, os seus personaxes non, como decía Carmen, non existía realmente material para construílo, non? Pero é un tema a través de miradas, de xestos, dos seus propios corpos, dos seus movimentos, onde se construe as súas personaxes, non? Entonces, pois, nós cando fixemos o casting de Megas, pues vimos que elas nos podían transmitir aquelo que estábamos buscando por unha parte. Pola outra, pues bueno, a relación, o fantástico que foi traballar con elas nun filme que evidentemente tampouco foi evidente de rodar, unha rodaxe bastante longa, incluso pois a maior parte do filme sucede de noite tamén, tiñamos xornadas tanto longas como tamén acabando a altas horas da madrugada, algúns días bastante frío, algún día acabaron no océano. Ai, sí, entonces, sí, pero bueno, foron elas tres, e máis Ana, que hoxe non puido vir, non puido estar con nosotros, pero que foi tamén un exercicio, digamos, un momento compartido, non? Que realmente rodar un filme é algo moi fermoso, non? E se hai tamén conexión entre a xente que formamos entre todo o seu equipo, pois, todo é máis fácil por un lado. Eu creo que certa desa enerxía positiva, desa química, non, que se pode xerar entre todos, vai despois transmitirse no filme e despois ao espectador, non? É o que se busca tamén. Porque se algo ten este filme é enerxía, entón o equipo ten que estar totalmente conectado, non, para logo transmitir iso. Como foi practicarme rodar de noite, non sei se estás moi acostumada a trasnoitar ou non, pero non sei como foi esas horas de esas rodaxes, non, que foi con frío e non foi traballo. As únicas que non éramos profesionais éramos nosas tres. O resto era un equipo de profesionais. Entón estabades moi ben arroupadas. Era un equipo de profesionais super competentes, xente maravillosa, xente educada, cariñosa, bueno, foi un verdadeiro placer traballar con eles, o sea, foi un auténtico placer. Entón, todo o que che pedían, veías as súas enerxías, a maioría xente moito máis nova que nós, claro, nós podemos ser a nai de todos eles. Veías con ese entusiasmo, con esas ganas, con esa profesionalidade, con esa entrega, que ti dicías, eu non podo ser menos. Eu teño que dar todo o que poda, o mellor eu teño que estar aquí preparada porque esta xente quera. Foi o que fixemos, estuvemos preparadas para o que hai que subir ao monte, subimos ao monte, hai que baixar hasta lá baixo tal, ala baixamos, hai que subir todo, porque o ambiente requería todo, o sea, o ambiente fluía todo era moi fluido, todo fluía, todo o mundo estaba disposto e ti non ibas quedar atrás, entonces ibas e o facías, estábamos así, non, éramos...
En Palmitas. Bueno, que se éramos como, bueno, pues como unhas actrices de... No, é que erades, claro. Era- No, Sí, no, sí, sí, no, efectivamente. pero o forma deles era en todo momento un cariño, unha dedicación, tranquilas, non te preocupes, tal, non hai problema, repetimos, perfecto, perfecto, foi maravilloso, foi unha experiencia increíble. Non sei para vos e os espectadores que nos estarán vendo desde a casa, pero a min é unha ledicia escoitarte como falas, Carmen, de verdad, porque vese que o filme pois, te aportou moitas cousas positivas e a nivel emocional e que o vivistes desta maneira tan bonita, entón eu creo que iso logo se vai ver logo no filme. Sí, sí, viste todo se que ve. poda, o sea, todo que... Son bastante crítica en todo, en todas as cousas. Sempre busco, son positiva, pero sempre busco a ver como se pode mellorar, como se pode... E aquí era o trato tan espléndido, tan maravilloso, todo estaba tan ben coordinado, tiñamos un produtor que estaba pendiente de nós hasta o último minuto, que un produtor que estábamos rodando, que decían tal, e decía, son as 11 da noite, aquí se para porque hai que ir a cenar, hai que ir a cenar porque hai que ir a cenar. Queremos produtores así. Sí. Este Bueno, produtor... eran as 11 da noite, tampouco se iba tocando pero- tamén. Este produtor dixo, pero estábamos en plena alá no faena, medio do sí. monte, traballando todos e tal e cual, e o que máis se tiñamos fame aguantábamos ali todos, e el dixo, non, isto non é un... Aquí xa é hora suficiente, se sigue, se non se sigue mañán, pero aquí a xente ten que parar. Moi ben. E así, o sea, que vas a pedir? O sea, Non si se todos pode son pedir máis, facilidades. É verdade que non. Pilar, concordas coa compañeira, con Carmen? Estás de acordo co que está dicindo, sí? Algo que engadir? Mira, sí concuerdo con ella. La verdad es que nos hemos sentido amparadas, muy bien protegidas. Digamos que casi te sentías en familia. Llegó un momento en que después de unos días de estar allí, pues ya conocías a todo el mundo. Al principio llegabas con un poco de miedo, estabas allí esperando muchas horas y decías, ¡ay, la Virgen! Pero ahora, después ya te diste cuenta de cómo va la obra, la película, cómo va todo, y entonces la gente te ayudaba muchísimo. Enseguida, si tenías que ponerte, yo que tenía que ponerme muchas veces un mandil con unos botes y unas cosas y tal, pues venía enseguida el chico, Pablo, y te lo ponía. ¡Ay, Pilar, ven para acá, que te pongo! Pues vale, Pablo, lo trae para aquí, que me lo pongo yo. No, ya te lo pongo yo, y tal. Entonces, bien, como una pequeña familia en general con todos. De hecho, cuando nos terminó la película fue un momento muy triste, porque ya llevabas allí un mes y algo con la gente, trabajando, pues sí, que es verdad que a veces se trabajaban muchas horas, pero también es verdad que efectivamente lo que dijo, cuando había que cenar, cuando había que comer, había que comer. Gracias a Dios, porque si era por el director no tenía problema, él seguía grabando. Él estaba tan entusiasmado que vamos, yo creo que hubiese adelgazado allí kilos y kilos. Pero bueno, teníamos una persona que por lo menos sí que estaba allí vigilante. Y luego, ya digo, como una familia, una pequeña familia en la que pues echo de menos muchas veces, que me gustaría que de vez en cuando nos juntáramos y que siguiéramos un poco el trato, pero claro, las cosas en la vida va cambiando, apareció lo que apareció y eso también separó muchas cosas, paró mucho la película, paró mucho su difusión en ciertos aspectos, pero bueno, aquí estamos. Eu creo que hai que seguir garreando. Dixetes a palabra máis importante das rodaxes, que ao final, prácticamente en todas, é raro, non? Que non xurda así, pero ao final, aínda que sexa pouco tempo, pásase tantas horas nas rodaxes que efectivamente os compañeiros son familia. Eu creo que é a palabra. Felipe, neste filme o que chama a atención son as localizacións tan específicas, tan ben escollidas. Como fixestes como foi este proceso de selección de cada lugar, porque é algo primordial, non, no filme. Sí, bueno, o anterior filme de Lois, que tamén traballamos xuntos, que era Costa da Morte, pois eso, rodouse evidentemente en Costa da Morte, era un lugar ao que queríamos volver, pero dentro da construcción deste pobo da Costa Galega que queríamos facer, nos interesaban tamén algúns aspectos de zona de interior, non? E acabamos decidindo rodar unha parte do filme, incluso digamos foi a parte inicial, foi máis tempo que
na Costa da Morte, pero aínda que despois no filme, pois, digamos, rodamos dúas partes, vou explicar mellor. Rodamos 5 semanas en total, 3 semanas arrondamos na área de Monforte, en Lemos, nas terras, nesa zona, paramos e despois rodamos outras 2 semanas en Costa da Morte. Ao final, o que ides ver do filme se corresponde maiormente a parte de Costa da Morte. Bueno, en preparación, entonces, tanto Costa da Morte xa era un terreo que coñecíamos polo noso filme anterior, incluso volvimos a algunhas das localizacións que estaban no filme previo, e o traballo máis intenso de localización se fixo na zona de Monforte. Bueno, o que facíamos era descubrir lugares, espacios, e ver tamén, digamos, había cousas que aínda estaban por escribir, entonces no guión eran os lugares os que propiamente nos inspiraban tamén moitas veces a trazar determinadas escenas, accións neses emplazamentos. Se algo ten de fermoso o filme é a fotografía, que é espectacular. E supoño que vai da man, non? Tanto os lugares escollidos como conseguir esa fotografía. Sí, efectivamente, aquí é ollo neste caso, o noso director, Lois Patiño, foi tamén o fotógrafo, efectivamente. Entonces, pues, bueno, é alguén que ten unha visión moi particular, moi delicada, e, bueno, cando busca e atopa lugares, sabe o que quere, sabe tamén o que pode atopar neles, non? Despois, pues, bueno, chegar un pouco todos tamén, chegar coas nosas actrices, non? E poñer en plaza, pois distintas accións que as que iban tocando según as secuencias marcadas. O filme tamén mistura historias reais e tamén lendas como a da Santa Compaña. Non sei se nos podes contar algún referente que utilizou Lois para isto, en que se inspirou para chegar a esta mistura. O referente máis claro, evidentemente, son as recopilacións de Álvaro Cunqueiro. Tamén traballou moito co rexistro dun antropólogo que se chama Carmelo Tolosana, que faleceu recentemente, por desgracia, que el viu a Galicia durante os anos 60. El traballou moito recabando historias da xente, historias tamén da Santa Compaña, historias de meigas, historias de outro tipo de enfermidades estranas, meigallos, etc. El recopilou moitas desas historias que despois escribiu sobre elas, e a utilizamos moito de inspiración para, como decía, por un lado tamén o traballo de Álvaro Cunqueiro, e polo outro o deste antropólogo, digamos que foron as dúas fontes principais en cuanto a construcción da historia. Carme, ahora sí que che vou preguntar como foi o momento cando se estreou Lúa Vermella, cando ti viches por primeira vez o filme, cando te viches aí na pantalla. Cal foi a túa sensación? Era o que tiñas na cabeza, segundo fostes rodando, ou cando a viches sorprendeuche? Xa a estreno del film, cando nos vimos a película foi en Berlín, na Berlinale. Xa o impacto xa te podes imaginar o impacto. Fas unha película na túa vida, a primeira vez, tal igual, e te dicen, oye, que estás en Berlín, na Berlinale, e vamos a proyectar ali a película e a vas ir a ves ali. Entón, a ves ali, e claro, impacta, a película impacta porque as imaxes son espectaculares. Son dunha fermosura abrallante, unha música e un entorno que che enche, non? Che enche. Emocionaches, te supoño. Claro, emocionaste, choras e dices ti, fago isto unha vez na miña vida sin dedicarme a isto, e resulta que estou nesta fermosura. Unha película que fago na miña vida é unha fermosura, é unha película fermosa. Sí, o sea, foi un momento evidentemente moi especial, pois estamos en Berlín, a sala estaba completamente chea. Nos tamén é un tema interesante, da pregunta que lle facías, porque realmente
productores, directores, ¿no? Sempre nos preguntamos cando hai que ensinarlles a película aos actores. Entendo que a ti tamén te pasará, ¿no? De decir, bueno, pois que a vexan xusto no momento da estrea ou facemos un pase antes. En este caso, pois decidimos que non, que a viran directamente aí. E, claro, tamén pola nosa parte, pois por un lado era pois, que opinaría o público daquela, que opinaredes vos tamén hoxe, e tamén que opinarían elas, non? Porque había pues, eso de lles gustará, non lles gustará, lles parecerá que o seu traballo, pois, digamos que a película dá valor ou merece o seu traballo, bueno, parece que lles gustou. Sí, eu Según gustar nos gustou. Mais, eso, claro, nós non estamos acostumbrados a ver este tipo de películas, non é as películas que vemos normalmente. Evidentemente, inda que sabíamos que era unha película de autor, con as súas especificacións, imaginabas, despois de todas a cantidade de escenas que rodamos, imaginabas pois, ver outro tipo, claro, cando ves a montaxe, pues, que cantidad de escenas preciosas que rodamos non estaban, porque evidentemente, cando hai que montar e hai que montar a historia, escoller aquelas escenas que son realmente as que van a levar o hilo conductor e todo. Entón, bueno, ao principio dices, bueno, é bonita, está ben, pero que pena que aquela escena, que aquela outra, que tal, igual, eso é a primeira visualización que ves da película. Botas en falta toda esa serie daquelas escenas que rodaches e que non... Iso é o que pasa en montaxe sempre. Ai, os montadores. Montaxe sempre fai así, non? Sí, ten que cortar, claro. E claro, a segunda vez que a ves, xa disfrutas a película, xa ves tal, incluso te ves defectos e dices, pero isto fixen así, en vez de facelo así, por que non o faría? E dices, iso falo moito as actrices profesionais, ve, como eu creo que era unha actriz profesional xa, porque iso é de... Bueno, eu fago teatro, levo moitos anos facendo teatro. Algo había aí. Nótaseme, que sabes que son un pouco teatreira. Nótaseme, levo moitos anos facendo teatro, entonces son un pouco teatreira, pero non, ahora falando sinceramente e tal. Eu a medida que vexo a película cada vez me gusta máis. Xa teño, a ver, tamén lle encontro máis defectos, Felipe, tampouco te creas que todo é un lecho de rosas, non, tamén lle encontro defectos, pero sí que me gusta a historia, o enfoque que lle diches ao final me gusta. Estades convencendo ao público, estou segura. Pilar. O público non, o sea, lles vai costar, porque eu son público, e cando vin esta película me costou porque non é nada do que estou acostumbrada a ver, do que me deixan ver, do que vexo, teño facilidade para ver continuamente. Está ben sair do... Claro, nos podemos, o que vemos é o que nos botan continuamente, eso crea unha... Isto non ten nada que ver con todo eso. Pilar, como foi para ti esa estrea en Berlín, cando viches a película por primeira vez? Que sentiches? Que foi para ti verte aí en pantalla tan grande, despois de todo o traballo, da rodaxe? Como foi para ti iso? Bueno, más o menos, la primera vez que vi la película, digamos que en primer lugar lo que te fijas es lo que haces tú. Miras la película y dices, a ver dónde estoy yo, claro, a ver dónde salgo. Y te montas, bueno, digamos que te habías montado una película diferente. Yo por lo menos, no sé el resto, porque cada uno tiene su manera de ver las cosas. Yo me había montado una película diferente y cuando llego, bueno, en primer lugar ya llegamos allí, cuando nos llaman para decirnos que fuéramos, como dice ella, a Berlín, ya fue todo un... ¿Cómo? ¿Qué dices? No me lo creo. Porque, bueno, en realidad habían pasado casi 3 años desde la película. Digamos que casi ya tenías aquella cosa de decir, pues esto fue un sueño. No sé si estuve alguna vez haciendo aquellas cosas, pero cuando te llaman y te dicen, oye, vamos a ir a Berlín y vamos allá y tal, dices, bueno, a ver qué pasa.
y luego después te ves en aquel cine grande, cuando entras allí dentro todo era rojo, porque era todo de rojo, la gente a montón, porque aún todavía se podía estar en los cines, y luego que te ves allí en la pantalla y dices, madre mía, voy a mirar. Y la primera vez es lo que hice ella. Yo por lo menos la primera vez me quedé un poco así sorprendida, porque después de lo que habíamos trabajado, después de las experiencias que habíamos tenido y de todas las cosas que habíamos hecho, pues digamos que ni se ve ni la tercera parte de las cosas que hiciéramos. Y bueno, eso, en principio no juzgas mucho la película, te gustan los paisajes, te gusta la música, pero no te das cuenta del trasfondo que tiene, porque lo que sí que estaba mirando yo era dónde estaba yo, dónde estaban mis compañeras, cómo salíamos y cómo íbamos. Y luego cómo estaba el compañero que no está aquí, pero que también está en la película. Y entonces digamos que ese día pues vi la película, me gustó lo que vi, pero no le cogí el tranquillo hasta que, como dice ella, vimos la segunda parte, cuando vimos otra vez que la vinieron a poner a Monforte y cosas de esas, y entonces la estrenaron también allí, y entonces te quedas pensando, y cada vez que la voy viendo, porque ya la vi 4 o 5 veces, pues digamos que le encuentro algo diferente, que cada vez me fijo más en otros detalles, porque es que cada vez te vas fijando en unos detalles y a lo mejor en todo el concepto no lo coges, pero me gusta mucho. Es una gran película, para mí no es la película, como dice ella, que estemos acostumbrados a ver, porque no lo es, pero sí que es cierto, es una película un poco parada, quizá, pero es una película, como dice, para disfrutar, para relajarse y para cogerle lo que es la vida del pescador en Galicia, los sufrimientos que tienen y bueno, pues un poco eso, digamos que me gustó, despois cada vez que la veo me gusta máis. Moi ben, falando, xurdeme a min agora unha pregunta, tanto Carme como Pilar dixeron que ao vela varias veces pois foron descubrindo cousas novas. Felipe, ti crees que este é un filme deses que precisas ver máis dunha vez para ir descubrindo outras visións ou... No, realmente non. Creo que... Quero decir, como calquera filme, evidentemente, canto máis veces o ves, vas a descubrir, pero non é o caso. Penso que eso que é un filme máis sensorial que de pensar, ¿no? Entonces é un filme eso que se trata de tratar de conectarse a él a través dos sensos, e non únicamente a mirada, a oídos, senón case tamén a pel pode chegar a penetrar en nós. Pois xa estamos rematando e quero facervos a pregunta que lle fixen a todos os compañeiros que pasaron por aquí estes días no diario de rodaxe, que é que vos quededes se nos podedes compartir con que momento vos quedades da rodaxe deste filme, algunha anécdota ou algunha secuencia ou algo especial que vos pasara, esa cousa que ides guardar cando pasen os anos e miredes atrás e pensedes en Lúa Vermella e vos leve a ese momento, a ese instante. Ti como produtor, Felipe, con que momento te quedarías bueno, tanto da rodaxe como para ti, pois momentos previos á rodaxe, quizáis, non o sei. Bueno, realmente son moitos, estaba pensando agora, pero sí que estou pensando, por lo menos, o último día de rodaxe, ¿no? Antes tamén rodábamos esa noite e fixemos tratamos de facer, como íbamos rematar realmente tarde, tratamos de facer como que fose unha comida de fin de rodaxe, e, bueno, tentamos que fose unha comida un pouco especial e realmente ver que pasado o tempo realmente pois é incluso unha rodaxe dura, evidentemente que houve algúns problemas, pero mirar hacia a xente que tiña ao meu redor e ver pois unha ledicia compartida, unha enerxía compartida positiva, e pensar que como productor eres un pouco que dinamiza, non? O que provoca que esa xente este aí nese lugar, pois que estean dun xeito tan positivo, pois te reconforta e te alimenta tamén. Coincidides moitos que nestes días que fixemos as entrevistas, cando fago esta pregunta, o último día de rodaxe sempre sae aquí á palestra, así que algo de especial terá pechar esas historias, non co equipo. Carme, para ti, que te levas de Lúa Vermella ese momento especial ou esa anécdota ou algo para ti especial? O momento especial foi a unión
que logramos todos, fixemos Unha piña. unha piña así, todos estábamos dispostos a tal. Eso hai que, non é porque este el aquí diante, ni moito menos, eso influeu moito el, o produtor influeu moito en crear ese ambiente, o director, Lois, que é un gran director, unha persona maravillosa. Maravillosa, fantástica, tamén moi xeneroso, escoita a todo o mundo, o sea, desde o axudante de dirección que anda, desde a persona que está coa claque, Lois escoita a todo o mundo é super humilde, todo o mundo que lles fai suxerencias, Lois as acepta e as incorpora. Eso é moi importante para crear un ambiente de traballo tranquilo, relaxado, en que todo o mundo este disfrutando, porque todo o mundo estaba traballando, pero estábamos disfrutando. Eu sempre digo que os directores son como as almas prioritarias das rodaxes, non? Porque se el ten unha enerxía, como el teña enerxía, é como a vai a contaxar o resto do equipo, non? Durante cada día de rodaxe, quen leva o barco é o director, o que está aí, e eu creo que a enerxía do director é algo moi importante. Bueno, o produtor, non? Por suposto. Un produtor que está ali, que está pendiente de que todo o mundo cumpla, o sea, que sea él, o que diga, non, o sea, que nadie protesta, no, espera, Felipe, home, espera un momento que acabamos esta escena, no, que xa é hora, que xa levades moito tempo, que non, Felipe, pero espera, me deixanos acabar, o sea, que éramos nós os que lle teñamos que decir ao jefe, que, oye, deixanos traballar un pouco máis, Iso poucas veces debe pasar, que eso non é polo que teño escoitado de compañeros, non suele pasar, non? Sempre o produtor, oye, acaba de pronto, que canto máis días, menos días, mellor, non? Non foi nada o caso. Despois, en canto ás anécdotas, o pasamos moi ben. Eu teño especial recordo na presa de Belesar. Na presa de Belesar había que rodar unha escena que sí que se vai ver, na película, e había que baixar a presa. Son, pois así non sei, pero que serán? Bueno, a presa, o embalse de Belesar é o embalse máis grande de Galicia, non? No seu momento foi o de España, e sí que tivemos que baixar todo abaixo, era un día... Unhas escaleiras, non sei, pero debía ser 2.000 ou 3.000 e pico escaleiras, non? Sí, unha barbaridade, non? Propón o director, oye, te atreves? Eu baixar baixo, subir xa... Está ben. O sea, eu subir non me comprometo a subir en unha hora, O sea, para subir me teñades que deixar o tempo que necesite. Bueno, veña, non hai problema e tal e cual. Pero a todo isto eu decido, non decido o director, quero que baixe, senón non. E ao final que pasou? Baixaches? E baixei. E subiche? Baixei e subín. Subiu que está aquí. E aquí estou. Podía subir en helicóptero ou non sei. Non había forma. Orzamento. Non había forma. Si, pois unha das axudantes de produción me dixo, tranquila, eu baixo contigo. E o día seguinte? E baixou a axudante de produción comigo, baixamos as dúas, mas, bueno, un dos técnicos da instalación, porque tiña que baixar. Pero, bueno, ele xa estaba acostumbrado, non? E baixamos todas as escaleiras hasta ali, ali se nos rodou, foi moi impactante para min, porque ten como, o que é a presa, ten como unha especie de miradores, que non son miradores, é onde eles teñen pali para traballar, por se hai algún problema. Eu salía a aquel mirador, e daquel mirador daqui salía a auga toda, por aquí e por abaixo. Sí, con unha forza tremenda, o ruido. Unha forza e tal,
tal. Incluso era un día de moita, había bastante choiva, Estaba humidade. chovendo, Sí, estaba un día duro, húmedo. pero Lo, interesante. logo poderán o ver no filme, non? Ese Si momento. van a ver un puntiño, e que sepan que aquel Pero puntiño, xa estiveches aquí ti para dicir que esa eres ti. ese puntiño son eu. Moi ben. Pilar, algo para ti que che quede de Lúa Vermella, algo especial. Hai algún momento que ti vayas a recordar de maneira especial ou algunha anécdota da rodaxe que te leves de recordo? Ou todo en xeral? Por anécdotas había unas cuantas. Pero algunha que sexa moi especial A para ver, ti. yo lo que sí recuerdo de que fue los momentos más así que me gustaron de estar, bueno, que me gustó todo, es primero entrar en la película, después sentir el compañerismo de todo el mundo y sentirme muy bien, y luego la pena que sentí cuando me tuve que marchar. Que bueno, ese día cogí un cabreo de 3 pares de estallos también. ¿Por qué? Porque en el principio la película iba a terminar con las 3 meigas entrando en el mar Sí. a las 4 de la mañana, a las 5, esperando que la luz grande de la luna tuviera que salir. Non contes como acaba o Sí. filme. No. vale. Tenía que salir la luna, y teníamos que esperar a que saliera la luna llena porque parecía ser que decía que a tal hora salía. Sí. Entonces las 3 meigas mirando para allí, para la luna, entrando en el mar, y yo me acuerdo que era pues, el 13 de junio, el 14 nos veníamos y el 15 empezaba a trabajar. Sí. Y dije, yo no entro porque me voy a coger un resfriado, yo tengo que entrar el día 15 a trabajar, me va a coger, que tenemos que entrar, que las meigas hay que entrar porque es el fin de la película, entramos allí, etcétera, etcétera. Y allí entramos las 3, dije, bueno, pues vamos, menos mal que el agua nos dio un respiro y estaba calentita, daba gusto, Qué y raro, entramos agua, allá mirando la luna y que nos íbamos. Ajá. Bueno, pues muy bien. Cuando salimos todos contentos, nos vamos para casa y tal, pero luego nos enteramos de que esa escena, el director se le había olvidado el carrete y no lo había puesto. No, se quedó sin pila, ¿no? Sin pila. Y entonces esa escena no se puso al final de la película y casi era para matarlo. Pero bueno, Pero ao son final, fallos ao que final pasan. Quedou como recordo Pero es bonito. una anécdota que me acuerdo de ella porque me enfadaba porque yo no quería entrar porque tenía miedo que yo Claro. trabajaba en el hospital y entonces decía yo si tengo que trabajar el día 15 y cojo un resfriado, ¿qué pasa? ¿Voy a entrar ya con una baja? Claro. Y bueno, pero no Y al hizo final de falta. tanto Aparte de que esfuerzo- después enseguida nos vinieron a arropar, enseguida nos vinieron a tapar, pero bueno, tuvimos que entrar allí para mirar la luna y esperar que llegara la luna esa llena E chegou. para poder hacer algo. Sí. Y A al escena final no tenía que pudo ser nada. preciosa, porque era a luna. Despois de como quedou, claro. No, bueno, quedará, así que hai unha parte que Unha dará parte- para os extras do DVD, ¿no? Pero tal e como está contendo... Para el making of. Bueno, realmente elas foron moi valentes e entregadas en calquera momento. Quero dicir, aquelo era 2 ou 3 da mañá e meterse na auga pues, do océano e tal é algo que non lle Musía. fai gracia Musía. a É que ninguén, a mí fixome evidente. gracia que dixeras que a agua estaba quente. Bueno, En Musía, sí. é complicado. Bueno, pois rematouse o noso tempo, quedaronme moitas preguntas por faceros, pero bueno, espero que os espectadores pois teñan unha lixeira idea do que van ver agora no filme, que o disfruten o máximo posible. Moitísimas grazas por acompañarnos, María. Felipe, Carme e Pilar. Este aplauso é para vos, Gracias moitos a ti. éxitos. Vale. Gracias. E moita sorte nos premios Mestre Mateo tamén. Vale, hasta luego. Pois aquí remata este diario de rodaxe, que xa sabedes que foi posible grazas ao Concello da Coruña, a Deputación da Coruña tamén e, por suposto, o Teatro Colón. Foron 4 días onde coñecimos un pouquiño máis estas 4 longametraxes finalistas aos premios Mestre Mateo e quería lembrarvos desde aquí que a gala será o próximo 10 de abril aquí mesmo no Teatro Colón. Moitísimas grazas a todos os que nos seguistes aquí de forma presencial e tamén pois dende a casa a través das redes sociais da Academia do Audiovisual. Máis nada, que foi un auténtico prazer, grazas por contar comigo, espero que nos vexamos pronto noutro diario de rodaxe. Moitísimas grazas a todos.